Benvidos, benvidas ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas e moi benvidos a todos e a todas un luns máis, ás 20:45, como sempre, con ese horario medio canario, medio portugués. E aquí estamos, ben contentiños por esos 3 puntiños que de novo un luns máis temos na saca. Que tal, Milito? Boa noite. Moi boa noite, nada, escoitábate aí, non sei se con retardo, bueno, é igual. Moi boa noite a todos e nada, a verdade é que outro lunes máis estamos nos acostumando mal e, bueno, pois sempre ben celebrar un programa con victoria e nada, así que vamos a elo, a analizalo e ao parenteiro. Exactamente. Aquí analizaremos ese postpartido, recordemos Arenteiro 2, Gimnástica Segoviana 0. E nada, que tamén temos por aquí a Onco, que tal? Boa noite. ¿Qué pasa, chavales? Pues nada, por variar entramos ya desinformando, ¿no? Esas 20:45 se convierten a las 20:54, pero por lo demás súper contentos, ¿no? Como decíais, primera vez, si no me equivoco, que lo estoy usando el otro día, primera vez en la historia de Club Deportivo Arenteiro en primera ref que se suma 9 de 9. Entonces, pues nada, muy contentos y ahora analizaremos lo que dio de sí este glorioso fin de semana. Exactamente, despois vou dar outro dato tamén, bueno, un pouco máis adiante no programa, nese postpartido. Así que pouco máis, non sei se queres engadir máis nesta introducción ou pasamos directamente a Arenteiro 2, Segoviana 0. Sí, Al podemos turrón. pasar xa ao turrón, como di Gonzalo. Pois veña, Milito, empeza aí con ese resumen breve do partido para que se poñan en situación, en contexto os nosos ointes. Hoxe vou deixar a Gonzalo, que estivo ali na tribuna, e voulle deixar a Gonzalo que analiza o partido. Que está máis de quero. Sí. Sí. Delego. Claro, yo ahora me pongo donde la cámara táctica, ¿no sabes? Como Luis Enrique, me llevo la gafa de sol y tal, y me llevo el andamio y me pongo ahí para analizar. Mapa de calor. Pues nada, siendo todo lo breve que pueda ser, ¿no? Partido que empieza de forma hipertrabada, ¿no? Con una Gimnástica Segoviana que viene a presionar muy arriba. Yo no sé si desde el fondo lo veíais, pero era un escándalo la presión que plantean, que les dura, no sé si 20, 30, 40 minutos, no sé exactamente, en la que literalmente lo que hacía el equipo segoviano era partir al equipo en dos. Los tres de arriba con nuestros defensas y luego metía a 3 de medio campo en segunda línea presionando para hacer 2 contra 1, incluso 3 contra 1 a hombre balón todo el tiempo. Club Deportivo Arenteiro está muy incómodo, muy impreciso, nosotros lo hablábamos, ¿no? Todo el tiempo. Joder, pero si tiene que haber un hombre libre, a poco que haya un mínimo de circulación de pelota, un poquito rápida, deberíamos dar encontrado ese hombre libre y salir con relativa solvencia y encontrar espacios, ¿no? Esos espacios no llegaban, esa clarividencia no llegaba, ¿no? Nuestros dos centrales estaban muy imprecisos en salida de balón, al punto de que vimos a un Jardiel muy nervioso, muy enfadado, pidiendo ya, llegado minuto 35, una cosa así, balones en largo, le dice a Diego que se acabó sacar en corto, que balones en largo, porque veníamos de un susto muy gordo, no sé si lo recordáis, en una salida de balón que Martín Solar intenta un pase con la izquierda, que baja a recibir y de espaldas intenta un pase con la izquierda, nos lo roban, y es una de las 2-3 ocasiones más claras del equipo rival. Pero el fútbol es tan bonito porque es tan imprevisible. En el minuto, no sé si fue que 45, 44. Sí, 45. 45 porque sacaron un pouco máis o xogo.
Sí, pues nos encontramos con una gran jugada, uno de esos momentos en los que efectivamente somos capaces de romper esa asfixiante presión. Encontramos a Ferreiro, que con una clarividencia espectacular encuentra a Baselga, nuestro Mikel Oyarzábal particular, segundo gol, importantísimo. Y luego ya nos vamos al descanso y al contrario de lo que vaticinábamos, ¿no? La gente, los tribuneros, los que estábamos por allí, lo que nos esperábamos era una segoviana que fuese aún más a buscarnos arriba, aún más a rillar. Y lo que nos encontramos es una segoviana que yo no sé si fruto del cansancio o de planteamiento, que da un pasito atrás. En ese momento, todo el Arenteiro empieza a funcionar. Martín Solar empieza a tocar balón, Marquitos empieza a tocar mucho más balón, tenemos más pausa, más espacios y el fútbol empieza a fluir. Tenemos unos momentos de grandísimo juego y la sensación, yo no sé cómo lo visteis vosotros, era de estamos perdonando porque nos estaba faltando el último pase todo el tiempo y decías tú, como no casquemos una de estas, al final vamos a sufrir, como no casquemos una de estas, al final vamos a sufrir y de repente una falta a, no sé, 25 metros, 30 metros. Debo reconocer que cuando veo a Enol coger esa pelota, rajo, porque rajo. Pero vamos a ver, está Ferreiro en el campo, está Diego en el campo, está... ¿Qué hace Enol? Tal. Estamos debatiendo, ¿no? Bueno, igual es que le pega más duro, que la falta está un poquito lejos y tal, y no sé qué, y esto y lo otro. Y de repente, tacatá, el gol de la jornada en primera red, el gol de la jornada, si me apuras, igual en el fútbol español, segundo gol también para el delantero asturiano. Tenemos ahora mismo a los delanteros en racha, están metidos en dinámica goleadora, lo cual ya sabemos que es importantísimo. Y terminamos el partido, lo hablabas tú, Milito, con Alex, ¿no? Cuando vino allí a saludarnos después a la cantina. Un partido tranquilo en primera red, victoria súper solvente, otra portería a cero. No sé, es que todos son lecturas positivas, todos son lecturas optimistas. Sí, a verdade que, en resumidas contas, evidentemente, tras os 90 minutos, pois é todo positivo. Xa a terceira victoria consecutiva, como ben mencionábades. Sí que é certo que eses primeiros, eu comentaba bueno, un fiel seguidor do Val da Cantina que tiña o meu carón vendo o partido, decía bueno, que a verdade é que non topaba moi cómodo a Arenteiro en ningún momento. Sí que é certo que nesa primeira mitade, como a segoviana atacaba hacia o noso lado, pois puidémolo comprobar bastante ben. Tamén pensábamos, como así foi, porque evidentemente ese ritmo, non sei quen o comentaba despois na cantina, que era unha estrategia parecida ás que facía Fran Justo, non? En segunda red, de salir Fui yo. Fuches tú, de salir con todo hasta que che deu físico, pois pasoulle un pouco similar. E aparte, creo que o Arenteiro, un pouco nos últimos 10-15 minutos da primeira parte, deu atopado esas solucións de se estaba un lado moi cargado, poder buscar rapidamente o centro para poder volcar o xogo, e fixerono en un par de ocasións. Acórdome unha delas que foi unha xogada que acaba en Diego Gómez na media punta e entra Jordan pola banda dereita, e creo que tarda un pouquiño en dar o pase Diego Gómez, creo que aí tarda demais. E despois tamén se podía facer con rupturas, que hasta que fixo un Allano de romper unha línea en conducción, e cando pasaba eso, pois conectabas moi ben cos tres das medias puntas, que tamén foi unha xogada que fixo Llano e acabou, creo que despois, nun pase de Ferreiro borde da área con remate incluído de Marquitos. En resumidas contas, penso que o Arenteiro entendeu no ben. Creo que Jardiel tamén o comentaba en rolda de prensa, que no descanso lles pediu tranquilidade aos xogadores, porque evidentemente sabía que ese ritmo era inaguantable os 90 minutos, e logo sí que unha segunda parte moito máis cómoda, moito máis un Arenteiro recoñecible, un caudal ofensivo bastante grande, creo que puderon ser 2 ou 3, e mencionar o gol ese de Nol, que foi unha tolemia. Eu tamén me quedei sorprendido, fiquei sorprendido cando foi por balón, pero bueno, despois comentábanos que quizáis sexa un dos xogadores da plantilla que mellor disparo de lonxe teña, e así se reflectiu con ese pedazo de gol,
que non sei se ten por aí Darío nos pode pinchar agora ou nos pode pinchar despois desde outro ángulo que o queremos enseñar. E nada máis, en resumidas contas, un partido que mostra a seriedade do equipo e que dá mostras do nivel que pode alcanzar este Club Deportivo Arenteiro, Darío. Sí, a verdad que eu estaba ali no fondo durante a primeira parte, sobre todo, víamos un partido destes difíciles de primeira vez, que de primeira ref, que eles che salen a morder. Estaban conseguindo, creo que o Corentino non estaba dando a tecla para o que dicía antes Gonco. No, sí, se encontras un hueco, vas ter unha ocasión clarísima, sí, pero estaba sendo moi difícil encontrar os huecos, pases en filtrados en defensa, incluso algún moi peligroso de que nunha destas poden che roubar ou faz un mal control e son moi poucos metros que tes aí de margen. Nada, despois sí que é certo que co gol aí xusto antes do descanso xa eu creo que pouco antes, xa uns minutos antes, o Arenteiro empezou a encontrarse máis no campo e xusto ese gol aí antes do descanso foi, como se digo, os goles morales, non? Despois o equipo incluso sale mellor na segunda parte, a mí o que me sorprendeu, porque moitas veces cando marcas un gol xusto antes do descanso, sales a que pase pouco nos primeiros minutos da segunda parte e creo que foi nos minutos onde máis ocasións tuvo Arenteiro nesa segunda parte, que é o que dicías antes, non? Que empezamos a perdonar despois decimos de que a ver se nos imos a lamentar, non? Pero bueno, ese golazo de Nol eu pillei no xusto na zona aí da cantina, non? Nesas nubes da cantina e a verdade que vimos a parábola da falta perfecta, o sea, vimos como, é que non sei quen o dixo ali outro día, en canto saliu o balón do pé, sabía, o sea, é que se veía que iba para dentro porque fixe unha parábola perfecta, que chaman ya a folla seca, que así asteraba o gran Cristiano, que pasa que a diferencia é que a de nós foi por dentro, de Cristiano por fora. No, es que fue una cosa escandalosa. Nosotros nos reíamos, yo tiendo a ser bastante gafe en mis comentarios en directo, y el otro día Podes seguir sendo todo o tempo que queiras con este tipo de cousas. Sí, pero es que rajé 2 veces. O sea, yo estaba viendo que el equipo que después del gol estaba bien, estaba contento, estaba animado, pues rajé 2 veces. Primera, cuando, no recuerdo cuál fue primera y cuál fue después, honestamente, pero rajo cuando Enol coge esa pelota, que digo, joder, Ferreiro, que es un tío con un guante, aún no ha tirado una falta desde que está en el Club Deportivo Arenteiro, siempre la acaba cogiendo o Diego, o Jordan, o tal, o cual, no sé qué. Toma Gonzalo en la boca y luego rajé también, justo antes, pero literalmente 5 segundos antes, estaba diciendo yo, joder, Diego Gómez está jugando muy bien, pero le está faltando ese último recorte para generar una situación real de peligro. Pues justo en ese momento, Diego es cuando tira, no vi repetición, no sé si es un autopase o un caño, justo allí delante vuestra. Eu coido que un caño, tamén temos esa imaxe, se damos colocado do gol, intentamos tamén poñer esa imaxe. Y justo en ese momento también ocasión de peligro. Entonces, creo que la estrategia, voy a tener que hablar con Juan, con Lechu, con Jardiel, que me lleven para allí y que cada 20, 25 minutos que hacer un comentario de este tipo, ¿no? Para ver si conseguimos seguir acertando. Fuera bromas, lo dicho, ¿no? Hay algo que me anima aún más, ¿no? que el resultado, que la victoria, y es el hecho de ver que la idea que tenemos es sostenible. Todo lo que sucede es sostenible. No ha habido milagros, no ha habido momentos en extremis en los que pues no lo estás mereciendo y justo cae. No ha habido un partido desde que el equipo empieza a rodar que no generes ocasiones. No ha habido un partido en el que no veas que somos brutalmente sólidos en defensa. Entonces, pues yo no sé cómo lo veis vosotros, pero joder, cuesta mucho, mucho, mucho. Aunque estemos a principio de temporada, esto es muy largo, lo que vosotros queráis, pensar que este equipo vaya a sufrir. Sí, a verdade é que o que didís,
gaña os partidos por solvencia. Bueno, creo que xa podedes ver o gol, non? Aí creo que xa se está pinchando en O imaxe, eso non? espero. Sí, Sí que se está vendo. Uf, Bueno, gracias a magia, Miguel, la a magia mafia, del cine. total. Gracias a Migueliño que nos pasou este vídeo e a súa tía, que foron as persoas que gravaron esta E a súa secuencia, esta nai, toma supoño. de... Eso, perdón, a súa nai. Ando parvo. Estaba pensando no Raúl, entón veuseme da tía. E a súa nai. Entonces, bueno, pois aí tedes o gol contra Longueiro e pa dentro. A verdade que é sensacional. Que é un disparo perfecto, que imparable, penso eu. Solo pola potencia que Sí, leva no. o golpeo, nada máis. Sí, é que a mí parece imparable, porque xa só a potencia que levaba ese tiro que era unha animalada. O sea, non sei que velocidade levaba, pero era unha brutalidade. E despois pega no longueiro e pa dentro, o sea, que imposible. Sí, dende logo. E bueno, eso que estábamos falando, que sí que vexo un Arenteiro moi compacto, moi serio, que aínda así, tanto Baselga en declaracións post-partido como Raúl falan de que aínda se pode mellorar, de que hai cousas que van ir a máis. Aínda o propio Jaliel esta semana falaba tamén na radio na entrevista que lle fixemos de que o seu equipo cando colla 4 ou 5 meses máis, cando colla outros eses automatismos os fagan de memoria, pois aínda se vai ver un Club Deportivo Arenteiro mellor. Eu non sei realmente onde pode estar o teito deste equipo, non? Es que Flipoume. Pois aquí estamos, nos deixamos, voltamos un momento, aquí estamos de volta, non sei, tuvemos aquí un problema de conexión a internet que se nos quedou. Por nada, seguimos falando... pasamos... Sí, xa me perdí. No, digo que yo decía que pasamos de lo más alto a lo más bajo. Pasamos de meter vídeos en directo increíbles, no sé qué, tal, a la mierda. Se peta todo porque no puede salir tan bien todo esto, entonces hay que buscar por dónde joder la vaina. Igual era demasiada calidade para esta febrado. Sí. No, Bueno, estábamos pois... comentando. Xa perdín o fío, non sei de que estábamos falando ahora mismo. Sí, me acuerdo yo más o menos. Os la lanzo a vosotros y la lanzo también al chat, ¿no? Por si queréis participar, leemos ahí alguna Sí, ahora intervención. alguna pregunta de que xa se fixeron. Sí, sí, que antes quería comentar o que comentou antes Gonco de que creo que non se fixara nunca na historia do Arenteiro, esa triple vitoria consecutiva, pasou o ano pasado, como ven nos apunta aquí don Carlos Corral Casas, que apunta aquí Cornellá, Lugo e Sabadell, que de feito estuvemos falando ao final do partido. Correcto, ano pasado houve 3 vitorias seguidas que foi Cornellá, Lugo e Sabadell. Pues habrá que ir a por la cuarta, ¿no? Sí, eso sí que non o fixo nadie nunca. De feito, falábamos tamén de que se había algún equipo nesta campaña de que fixera 3 vitorias consecutivas e xusto foi a Cultural tamén nesta jornada. Era a súa terceira vitoria consecutiva. Sí. Bueno, habrá que pillar o Barça a facer 7 seguidas. Digo eu, xa que estamos... Soñemos cosas chingonas, que decía Chicharito Hernández. Logo, por que non? Digo eu. Pues, bueno, podemos pasar rápido. Decía, sí, que é certo. Comenta. Decía que no sé qué opináis, no sé cómo lo veis, pero me gustaría escucharos. ¿Qué os hace ser más optimistas? ¿La solidez atrás o la fluidez que se empieza a ver arriba? Pode sonar moi diplomática esta decisión ou esta resposta ou moi política, pero penso que a coral das dúas cousas é o que che vai dar o fruto. E sei que é unha da resposta moi tal, pero se me teño que mollar por unha das dúas, sabendo un pouco como está armando o equipo Jardiel, que primeiro lle deu prioridade á defensa para despois estar dando yo ahora creo que un pouco máis o ataque, porque ele sempre o fala, diría que a defensa. Darío? Sí, a ver, complicado, non? Eu creo que ben é certo que os primeiros partidos, por exemplo, na defensa, bueno, pois hubo aí algunha, non duda, non, pero non estaba tan solvente como se ve agora, que non se vai decir fai 3-4 jornadas que Mangel iba a ser o central titular, non? Xunto con Javi Moreno, que evidentemente por descontado iba a ser.
creo que supo encontrar aí ese equilibrio perfecto e creo que xusto no mismo momento que contou o equilibrio na zaga, encontrou no arriba, non? Vemos a un David Ferreiro, non sei como chamalo, porque eu non o veía mal nas primeiras jornadas, pero era como que non acababa de toparse non cómodo, senón a súa posición que lle sacara o máximo partido a súa calidade. E creo que agora están topando ese equilibrio tanto abaixo como arriba, e creo que se está vendo un equipo, a mí parece unha gozada, non? Un equipo que compite, un equipo que propón moito, porque ao fin e ao cabo marcas un gol no descanso, sales na segunda parte, o máis normal é que, o que dicía antes, no? Bueno, a ver que pasa, manteste un pouco atrás. Non, saliu a atacar, a meter o segundo e a meter o segundo. Nun equipo que leva xogando 5 ou 6 partidos entre eles xuntos, nin eso, porque moitos chegaron na segunda e terceira jornada, parecen ser moi valientes e que propoñen moito, a mi gusto, a verdad, que non sabería decantarme con ninguna. Yo, por lo que a mí me toca, lo que me hace ser más optimista es el cemento. O sea, llevamos 2 jornadas contra 2 equipos muy diferentes en las que solamente nos crean peligro tirando desde fuera del área. Y eso es brutal, ¿eh? Yo no recuerdo, porque pensando así en las últimas etapas, ¿no? Con Fran sí que teníamos momentos de que presionábamos muy bien arriba y no nos hacían daño, pero al final siempre era como que los finales de partidos nos atragantaban y acababas sufriendo por la épica y el equipo resistía, ¿no? Si no, no habría obtenido los resultados que tuvo, pero veías que sufrías como un perro, que siempre tenía alguna ocasión de defensa de valor gol, tal, no sé qué, ¿no? Con Javi, como que habíamos encontrado esa defensa a través del balón, un equipo mucho más propositivo, un equipo precioso, ¿no? De ver, un equipo de autor casi. Pero es que yo lo de estas últimas jornadas, de decir, es que no nos tocan la cara, no sé, es que me parece imposible no ser optimista, porque yo creo que, por ejemplo, el hecho de que Enol esté enchufado, el hecho de que Baselga las esté enchufando y tal, eso son cosas que se pueden apagar, ¿no? Que esperemos que no, porque los jugadores vemos que están respondiendo y que son grandes jugadores, pero vemos que eso puede ser menos sostenible. Pero la idea de trabajo, de defensa colectiva, que plantea Raúl Jardiel en este Arenteiro en 6 jornadas, que me parece dificilísimo llegar, tener 18 tipos nuevos y que en 4 o 5 jornadas estén compitiendo así y que estén planteando defensivamente estos partidos, es que dices, coño, es que cuando esto se interiorice del todo, es que a ver quién viene a tocarnos la cara, ¿sabes? Y si eso le sumas el factor Espiñedo, pues yo qué sé, eso hace que sea optimista hasta para comentarista, que estuvo cambiando hoy sus respuestas en las encuestas del famoso grupo de WhatsApp. O sea que no sé cómo lo veis, pero momento histórico. Sí, dentro do pouco noble de Paco vai acabar poñéndonos en playoff. Non tengo pruebas, pero tampouco dúbidas. Pero sí, a verdade é que non lle veo moitos resquicios de fragilidade a esta Arenteiro, a verdade. Dá unha sensación de sobridez e de benestar aí plantado no campo que poucas veces yo teño percibido, e sobre todo nun comezo de temporada, non? Noutras alturas de competición, pois, quizáis sí, non? Pero así tan rápido, tan compacto, pois, sabendo que é unha plantilla nova, pois, a verdade é que a min estánme sorprendendo moi gratamente. Xa o teño dito nas últimas ocasións, que Jardiel tamén me está sorprendendo moi gratamente. Outro día tamén, a verdade é que meter a Marquitos non é tarea fácil cando ves de gañar en Ponferrada, que o máis lóxico sería manter o 11, pero daslle o premio ao xogador que neses 20 últimos minutos dache vos minutos e pensas que pode ser aproveitable, e chapó, que non podo criticar nada en canto tema deportivo do xogo do clube. A verdade é que non se pode. Sí, a mí o que comentas, o que máis me sorprende é que como xoga o equipo, que parece que levan un ano xogando xuntos, sabes? Non se pode olvidar que prácticamente se recompuxo a plantilla inteira. En decir, pero
a columna vertebral é nova prácticamente. É que levan 5 xornadas ou nin isto, xogando xuntos, e que parece que levan 2 temporadas no mesmo equipo. Creo que para mí é do máis difícil que se pode conseguir nun equipo que a xente se adapte, que a xente que entre eles se conecten ben, porque vímoslo sobre todo na primeira red, vemos que grandes equipos fan fichajes estratosféricos de segunda división, algún incluso de primeira división, con sueldos totalmente fora da categoría, pero que xogadores que eran titulares en segunda división baixaban a algún equipo e non xogaban porque o que falamos moitas veces, non por ter 10 estrellas vas a arrasar. E creo que precisamente o Orenteiro fixo todo o contrario. Non me refiro que fichara mal, senón que supo perfectamente como encaixar o rol de cada un e como se están compenetrando entre eles. Vou facer un pequeno paréntesi antes de falar das notas que falan por aquí polo chat, e penso que é un tema relevante do que podemos debatir 5 minutiños, ainda que sexa, que falan aquí que racha espectacular, fala Aitor, e o campo cada vez máis vacío, e bueno, vexo un pouco de discordancia nas opinións, non sei como Aitor vichedes Fiti. Aitor Fiti, exactamente. Quen será ese home? A mí gusta os apellidos tamén. Non sei que pensades respecto ao tema, ou non sei como bicho, bueno, outro día, o ambiente, o aforo. Hubo tempos peores. Tibio. O sea, pues al final estamos objetivamente, en el mejor momento de la historia del club. Objetivamente. Y hay menos gente que en segunda ref. Y hay menos gente que el año pasado. Evidentemente, pues no estuvo tan mal como las 2, 3 primeras jornadas. No sé exactamente cuándo. Llevamos 3 partidos na casa. Sí, contra el Bilbao no estuvo mal, sí, pues tal vez el primer partido, que igual también influye la época, no lo sé. Pero yo sí que noto, igual es percepción, pero yo sí que noto que hay más, que el ambiente es más tibio. O sea, que Espiñedo aprieta menos, esa gente que estaba ahí más a pie de campo, desde la cantina, los chavales que se ponían en tribuna allí a reventar el tejado, que metían mucho ambiente. No sé, yo sí que he hecho en falta eso y luego, bueno, lo evidente, ¿no? O sea, los huecos están ahí. Yo me siento, bueno, ya vosotros lo sabéis, ¿no? Encima del banquillo visitante, arriba de todo, y normalmente allí, pues si llegamos un poquito tarde, pues muchas veces teníamos que irnos arriba de todo, porque si no, no te sentabas y delante nuestra había gente y no, estaba, no te voy a decir vacío, pero sí que había mucho espacio para sentarte en asiento de plástico, desde el banquillo visitante hacia el fondo donde se suele poner la afición visitante está vacío, por la zona del banquillo local, por lo que comentaba alguna gente también por el grupo, que también había bastantes huecos, pues no sé, es evidente que algo pasa, ¿no? Pode ser que ao mellor a falta de rapaces, por exemplo, outro día, ainda que, bueno, na zona do fondo, si que eu non sei tú, Darío, como biches, pero eu vim un pouco de agobio outro día para estar ali no fondo, non? Había bastante pasarrúas de xente. Credes que ao mellor tamén así hai rapaces que quizás poderlle coincidir agora cos partidos das bases, ese tipo de cousas? 3:30, mala hora, non sei, por darlle algunha excusa máis o tema. A ver, eu creo que é un horario complicado porque se tes alguna comida ou o que sea que pode hacer un domingo é que non chegas. O sea, inda que tuveras no Carballiño, o sea, non che digo fora. Inda que tuveras no Carballiño non chegas, porque eu mesmo comí na casa e cheguei tarde ao partido, así que imagínate. Entonces, pode ser, é que é un horario que hai moita xente que lle vai ben, e incluso eu, pois, casi prefiero antes que as 8:30 ou 7:30 da tarde do domingo. Pero claro, entendo que hai moita xente que se ten que ir comer ou ten unha comida ou que sea sendo un domingo que non poida ir. Creo que, por exemplo, a entrada da semana, o sea, de fai 15 días fora bastante boa, incluso o ambiente creo que foi bastante bo. Del Bilbao. Sí, pero bueno, non sei, eu creo que tamén pode ser que influye ahora.
Habrá que seguir con el termómetro a este respecto, pero bueno. Sin quitar de que, evidentemente, comparado con fai 2 anos, por exemplo, hai moito menos ambiente e moita menos xente. Eso xa por descontado. Pero, o sea, non creo que cambiase nada desde o último partido, por exemplo. A nivel comportamiento, a nivel gestión, digamos. Que, bueno, eu creo que eso despois podemos falar un pouco máis en novas co tema da asamblea. Bueno, asamblea, perdón. Non quero... Asamblea non, a reunión que hai mañá. A reunión. Que a asamblea non se vixo. Bueno, pasamos ao tema das notas, ou? Sí, ou queredes meter clasificación das notas? No, primeiro as notas. Digo, as notas do Notas partido. e cerramos el partido. Ter ganas de dar chicha de Milito. No, é que Chicha, bueno, decir Pois a aí miña tes. opinión do partido. Aí tes. Porque- Vamos que as notas de Don Milito. A ver se me acordo como era. No, o meu VP teño bastante claro. Vou archivando eu, senón. No, o meu VP teño claro. Puxen a David Ferreiro, que a verdade é que outro partido máis nesa media punta, aínda que despois na segunda parte hubo aí un ratiño antes do cambio que se meteu na esquerda, falo do cambio de Marquitos, o primeiro cambio do Arenteiro, e a verdade é que pois notase que é un xogador diferente, no gol dá esa pausa, ese pase con sutileza para que despois hai no que meter, que non é un gol nada fácil de marcar, pero a verdade é que estou vendo un David Ferreiro que lle costa moito os rivais sacarlle o balón, que agarla ben, esconde ben, reparte moi bo xogo, e que no día que comece a meter goles, pois cuidado que estamos falando dun xogador hiperdiferencial para a categoría. Entonces, bueno, creo que xa o podechendes ver o outro día. Non que me vas poñer aí para esquecer, me parece que te estás equivocando. No. Non me equivoquei, non. Vale. Non te fíes de mí. Non me fío. Non me fío nin de mí mismo, para canto máis. Para esquecer a Davo, agardaba un pouquiño máis do dianteiro galego, a verdade. É xogador do Coruxo, xa o comentamos aquí na previa do partido. Bueno, un xogador que a verdade que para min pasou bastante desapercibido polo partido. Sí que fixo o traballo de brega nesa primeira parte, pero esperaba algo máis, creo que non nin chitou a porta, me parece. Bueno, pois a verdade eu agardaba un pouco máis do xogador, do dianteiro galego. Eu quizáis o vin un pouquiño intimidado por algunhas presións recibidas desde a grada verde. Sí, non. Pode ser. El fondo ultra. El fondo ultra estuvo apretando. Eu non o sei. A ver, Igual fixo efecto ese xogo de despiste co dianteiro da Segoviana. Pode ser que se fora do partido un pouquiño. No encordio vou meter a Javier Borrego, xogador da Segoviana, que entrou na segunda metade, que a verdade que me pareceu un xogador, xa o vin o día da Ponferradina, que vin o partido ese, e a verdade foi un xogador que me gustou. Outro día creo que meteu gol na victoria contra o Bilbao. Bueno, me pareceu un xogador desequilibrante, que foi o único que tivo a ocasión máis clara nesa segunda parte con ese disparo longueiro. É un xogador bastante interesante, a verdade, me pareceu. Logo no Romerito, sí, bueno, parecido, con eses números, pero parecido. No Romerito voulle dar xa me ibas joder. Voulle dar un 9.25 a Jardiel, pois que xa o dixemos antes, non? A verdade que está manexando moi ben ese vestiario, está topando ca tecla antes do que eu agardaba que o fixera, está tomando unhas decisións totalmente oportunas. Tamén teño que meterlle tamén boa nota polo tema da rolda de prensa, que me gustou moito como valorou o partido e como falou del, a verdade, e en definitiva as contas, pois non lle podo dar menos nota que a que lle din outro día mantendo outra victoria consecutiva máis, así que pois esas son as miñas notas. Sí, señor. Pois nada, podemos
podemos pasar entonces as notas do noso seguinte cantineiro, que será Gon. Bueno, pues nada, el MVP coincido con Milito. Con Ferreiro empiezo a tener una sensación que yo no sé si tenéis vosotros también, y es la siguiente. Tengo la impresión de que Ferreiro es siempre el tipo más listo de los que están en el campo. Es decir, de esos jugadores que sea por, evidentemente la experiencia está ahí, su nivel técnico y táctico no lo vamos a descubrir ahora a estas alturas de carrera, pero es que además, pues eso, en el momento en el que decía Darío, no sé qué le estaba faltando al principio de temporada, ¿no? Yo creo que tal vez le estaba faltando un pelín de esa chispa, de esa puntita de velocidad que se va perdiendo con los años, como es natural. Y tanto Jardiel como él mismo han sabido entender que tal vez ahora por dentro sea capaz de hacer más daño. Y lo está interpretando todo perfecto, todo el tiempo. Se equivoca. El otro día yo solamente le recuerdo un momento en el que creo que era Mangel que salía en conducción y de repente se cruzaron entre ellos, que chocaron, no sé si os acordáis, que acabó en una media ocasión de la segoviana. Y es que no se me ocurre otro momento en el que dijera yo, coño Ferreiro, pues suéltala o no hagas esto, haz lo otro, tal, ¿no? Entonces me parece espectacular. O sea, el nivel actual en la posición de media punta me parece espectacular. Después, para olvidar, me parece imposible decir que alguien del Arenteiro lo hace mal el otro día, ¿no? Entonces, bueno, pues un recurso aquí un poco tribunero, pues yo planteo que lo único que es para olvidar son los primeros 20-25 minutos del equipo, ¿no? Efectivamente, nos plantean un ritmo tan rápido, tan intenso, que nos contagiamos, ¿no? Y al final ellos te plantean esa locura y entramos en esa locura, somos imprecisos y en alguna de esas salidas de balón, tanto de centrales como del propio Solar, nos podrían haber castigado y por lo que tengo entendido que después a la segoviana meterle mano, si se pone por delante, es una cosa muy dura. Entonces, bueno, es lo que se me ocurría a ese respecto. Un incordio. Pues me cuesta también destacar a alguien de la Segoviana. Me atrevería a decir que de los equipos que han jugado este año contra el Arenteiro al que menos cosas le veo. Tienen un plan y con ese plan van a muerte, evidentemente. Menos que o Y Tarazona. yo creo que sí. Mm. Yo creo que sí. Es que esta gente, claro, o sea, tiene un plan en el que parece que los muñecos son intercambiables porque lo único que les exige su entrenador es intensidad y rascar, ¿no? Entonces, claro, si te marcan gol en los 20, 25, 30 primeros minutos y tienen un balón parado más o menos trabajado, pues van a sacar puntos. Porque evidentemente plantean unos partidos tan locos a ese nivel que, claro, es muy difícil entrar a igualar ese nivel. Pero yo, ¿qué creo que es lo que les permite hacer ese partido y que por eso puse un incordio? López Parra, el árbitro, el trencilla del partido de ayer. Yo no creo que la segoviana plantee un partido sucio, ni mucho menos. O sea, pocas patadas se vieron fuera de lugar o de demasiada dureza, obviando un par de ellas, ¿no? Pero sí que por pura acumulación de faltas, yo creo que tendría que haber sacado bastantes más tarjetas y esas tarjetas tendrían que haber condicionado la forma y la intensidad de la propuesta defensiva. Porque, claro, si tú permites que la gimnástica segoviana esté cortando el ritmo todo el tiempo, es súper difícil conectar y practicar un buen fútbol, ¿no? Romerito, nuestro amigo Jardiel, pues nada, pues le pongo un 9 y pues como la semana pasada, ¿no? Le pongo el 10. Esta vez sí que encuentro al menos un mínimo motivo, que es que sí que los primeros minutos pues parecía que no era capaz de transmitir esa tranquilidad o de dar una solución en directo, ¿no? a los jugadores para que encontrasen ese hombre libre y que pudiésemos transicionar de la mejor manera posible. Pero bueno, un 9, otro sobresaliente y aquí un sombrero
para el míster. Por cerrar intervención, que me consta que nos están escuchando, bueno, esta semana tuvimos por tierras carballiñesas unos colegas míos de la universidad que son de allí al ladito de Riaza, de un pueblito, y nada, mandar un saludo desde aquí, ¿no? Desde la cantina a Félix, a Langa, a Frank, que bueno, que se querían quedar al partido, pero tenían que irse a Madrid a devolver la autocaravana con la que estuvieron recorriendo Galicia. Venían a ver a Manu, el número 6, ¿no? que es el capitán, que es de allí de su pueblo, así que nada, queda mandado un saludo de parte del podcast y nada, pasaros por aquí cuando queráis, que sois bienvenidos. Pois un saúdo, aí queda dado. Sí, señor. Sí, señor, sí, señor. Pois nada, tócame a mí poñer as avaliacións do Sorpréndeme. partido. Veña, vou cambiar un pouquiño as tornas, e que me costou para esquecer o Incordio, tuve aí serias dudas, pero nada, eu creo que se tuverades que escoller outro, creo que me copiaríades, vou poñer MVP o noso xogador Diego Gómez. Creo que fixo un partidazo que toleou a defensa e o lateral esquerdo da segoviana, dabas a volta, volvía, facía mago, volvía a bregar, tiraba un caño, tiraba un autopase dentro da área. Creo que para min fixo un partidazo. Para min, sin duda, foi o MVP do partido e o máis desequilibrado. Podes meter aí o sketch ese que che pasei, o vídeo ese curtiño. Ahora, sí, tú quieres que se vuelva a caer el precal este, ¿no? No, hai que ser valientes. Bueno, senón cando acabes as notas aí para... Sí, cando acabe as notas. Aquí tiña un par de dudas. Vou meter, para non ter que facer dous edits, vou meter nesta parte a Vale. Coñecedes, non? Pois vou meter o adestrador da ximnástica segoviana, porque creo que supo sacar as cosquillas un poquinho Arenteiro neses primeiros 20-25 minutos. Sí que é certo que o equipo suele xogar así, polo pouco que me informei, que solen salir a morder bastante, pero parece un equipo valente que sin duda fixo pasar o mal ao Arenteiro hasta esos 20-30 primeiros minutos. Así que nada, como non tiña nada de Arenteiro que me destacase negativamente, pois decidí meter a Aransés, o adestrador segoviano. Despois, o Incordio, copiándolle aquí un pouco a Gonco, López Parra. Non creo que fixera un partido nefasto, ni moito menos. Temos aí o listón do noso amigo Riesgo, que o deixou bastante baixo. Bastante alto. Pero non fixo un mal partido, pero sí que é certo que en moitas ocasións, non en tarjetas que eran graves ni nada, pero que decía Gonco, non. Se estás todo o rato interrompindo o partido, interrompindo as xogadas, só por acumulación tens que sacar tarxetas. Creo que como non hubo tampouco ninguna entrada así fuerte, nin digamos, de claro cartón amarelo, quixo manter un pouco o listón, pero chega un punto que tens que sacar, porque están todo o rato cortando o xogo, tens que sacar por acumulación. Entón, nada, aí o meu capote ao noso amigo López Parra. Despois, Romerito, voulle esta vez, creo que progresa moi adecuadamente, e sempre suele facer un pouco a media, non, do resto. Esta vez voume Hoxe tiras para arriba. Sí, hoxe tiro a casa un pouco pola ventana, 9,5, creo que... Inflando las notas. Creo que me gustou. Como los colegios privados, inflando la nota. Creo que me parece moi valiente. Tiña que ter o botón do Zasca. Sí. Parece moi valiente sacando a Marquitos titular. Doi un 9,5 tamén por eso, polo que falamos antes. Non supo, creo que pouco a pouco supo encontrar ese equilibrio en defensa e en ataque. Os xogadores de ataque fluen moitísimo mellor, enténdese moitísimo mellor, e creo que iso tamén ten bastante mérito de Raúl Jardiel, que non creo que tampouco tuvese un arranque fácil. Con lesión de Nacho Ramón, bueno, creo que non tuvo un arranque fácil e a min sinceramente está me encantado. Entonces, ahora o que mira, preguntan... Sí. Sí, pon mentras ti buscas o vídeo ese de
que tes por aí. Venga. Preguntaban por aquí, ao principio de todo, ahora que xa acabamos un pouco que foi o falar do partido do Arenteiro, que opinades do Ourense? Credes que será candidato ao descenso? Es que tiene que ser. O sea, es que es un equipo que, a ver, igual dentro de unas semanas pues vemos otro equipo, pero a día de hoy lo que se ve es una fragilidad. Yo vi el resumen, no vi el partido, pero se ve una fragilidad, unas acciones que son unos errores que no son propios de una categoría como es la primera ref. Entonces, claro, mientras no sean capaces de, al menos en defensa, empezar a cerrar un poquito la portería, claro, es que si te meten sistemáticamente 1 o 2 goles por errores groseros por partido, es anticompetitivo, o sea, no puedes Sí. competir así. Sí, eu penso un pouco como a ti, eu vin o partido e a verdade é que un equipo un pouco perdido, que en canto encaixa o primeiro casi vai cos braxos abaixo, cos brazos, perdón, abaixo, e que despois encadenou goles e puido acabar unha goleada tranquilamente un 2-7, un 3-6 ou algo deso. Entón, bueno, creo que teñen moito que mellorar o equipo ourensán. Bueno, creo que xa pinchaches por aí, non, Darío? Comenta aí a xogadiña do teu MVP, que sei que che vai gustar. Sí, hombre, creo ¿Escaño o no? No, é Autopase. Hacer eso aí, non sei. Estás, sí, Escaño. Sí, esto como esto que antes, o huevo ou la gallina, pois isto non El non sei VAR, moi el ben. VAR. Non o vexo claro. Se caño, levanto de bome xa. Que non sei que decir, había que xusto parar o frame exacto e ver por onde pasa ese balón. Milito, ti pídeme o que queiras. Por pedir, pido, xa sabes, cólleme ese frame, a ver se o das atallado aí, porque eu teño as miñas dúbidas. Que di o chat por aí, caño ou autopase? A ver que comentan os que están por aí. Slow motion. A ver se das. Aí esa camiseta. A ver. Ojo. Dios mío, que... A ver. Es caño, autopase. É que eu estaba xusto do lado do bar e parecíame tamén. Autopase. Sí, pero se acaba en goles a xogada e cuidado, Sí. Despois hai outra que tamén recolle David Ferreiro dun pase de Diego Gómez, que creo, non sei se che pasei tamén o vídeo, non, deste sí que non me acordo. Sei que che pasei aí outro. Non sei. E a verdade que o extremo da Moeiro na segunda parte fixo o que quiso. Los highlights. Colleu o balón, pidiuna e dixo aquí estou eu e demostrouno con creces, sobre todo pues, esta xogada a máis espectacular, por así decirlo, non? E a verdade que foi unha segunda mitade fenomenal do rapaz de Amoeiro. Así que nada, a seguir así, xa o visamos na primeira xornada. Que por cierto, perdón, decíamos la semana pasada, la banda izquierda está para quien la quiera. Y yo tuve la sensación ayer de que nuestro querido Magic la quiere. Sí, queda. La quiere, porque ayer, en esos momentos en los que el balón quemaba, en esos momentos en los que había 2 contra 1 todo el tiempo, creo que fue, si no el único, uno de los 2 o 3 que bajó el balón al suelo, que levantaba la cabeza, que aguantaba un poquito, que giraba, que buscaba un pase hacia adelante. Entonces, bueno, si juntamos esa tranquilidad con un par de llegadas, porque que sabemos que Marquito siempre tiene capacidad para llegar arriba, para tirar a puerta, etcétera, pues bueno, a día de hoy, para mí ya está por delante de Pascu en ese extremo izquierdo. Esperemos que tenga ahora 2 o 3 partidos y a ver si se puede asentar en la posición, porque bueno, a mí personalmente me haría muy feliz. É que, de feito, cando Pascu entra, creo que vai a media punta, cando mete a Ferreiro en banda esquerda, na segunda parte, creo recordar, teño ese vago recordo. E, bueno, pois non sei se hai moito máis que comentar do partido. Nada, creo que... Que me pongáis la clasificación. Sí, a clasificación, claro. Que me pongáis la clasificación. Eu teño varios datos que dar antes de pasar a clasificación. Bueno, pois dalle pa diante. Temos co-líder na porra semanal do Bar da Cantina, porque teño que dicir aquí
o coprodutor Darío Santomil acertou ese 2-0. Ojo, Sí, sí, sí. Sí, sí. Tache, cabrón. Entonces, aquí estamos. Outro dato que vou a dar, aí o tedes, sextos clasificados. Seguramente moita xente xa o saberá, pero gardade ben esta imagen porque é a clasificación máis alta de toda a historia do Club Deportivo Arenteiro. Confirmado 100% polo Presi, non? Que é así, non? Sí, eu foi onde o vin. Sí, por eso me imaginaba, quer decir, eu non o sei, sinceramente. Se alguén por aí non o pode confirmar tamén. É que o ano Supoño- pasado acórdome que cando votamos moitas jornadas de sétimos era a clasificación máis alta, non sei. Pode ser, eu non o sei con certeza, non sei. Pero bueno, se o Presio di será que é así, me imagino. Sí. Así que nada, sextos clasificados a un pasiño dos postos de honra, de que che Os dan postos dereito quentes. a soñar coa hipertensións, non? E bueno, pois é fenomenal. 10 dos últimos 12, hai que decir. Creo que evidentemente non sei o mellor a cultural, quizás sí, pero seremos a cultural e o Arenteiro, os mellores equipos nesta última xeira. Entendo que sí. E nada, a continuar así, ni máis ni menos. es que poco más, ¿no? Que poco más se puede decir. Que decir? esto no lo vimos venir ni el más optimista. Y bueno, comenta por aquí Carlos, ¿no? Que Sí. habrá que preguntarlle o estadístico oficial da primeira ref versus e-learning, que non me acordo como se chamaba, Pedrito Números ou algo así. Así que xa sabes, Darío, falle un arroba e a ver se nos contesta antes de que remate o programa. Ainda que Vamos da dicir o capote. Da segunda vez antiga non creo que teña moita idea ese home. Bueno, pago cobra, que era. Bueno. Pues nada, chicos. Bueno, xa te despedimos, non, Gonzalo? Que ti despois xa non te Eso quedas es. para a previa. Sí, si no me equivoco llega Carlos ahora que me da el cambio, pues eso, yo me voy, yo soy como Tarsi, ¿no? Vengo aquí, hago el trabajo, brego y tal, pero ahora os dejo con la magia, con la voz, con la radio personificada, que venga a dar unas pinceladas por ahí, así que nada, nos vemos para la semana y lo dicho, a por el Baracaldo, otro +3. Y la semana que viene será la clasificación más alta de la historia. Así Seguramente. Que Dios te oiga. Así que nada, venga, chao, chavales. Vémonos ahora Chao. neste Baracaldo, Club Deportivo Arenteiro. Pois aquí estamos de novo para facer esa previa do que será o partido este sábado Baracaldo Arenteiro. Con nós está Carlos, que tal? Boa noite. Boa noite a todos. A semana pasada pequei quizá un pouco de pesimista, non? Facendo un chamamento a calma, un chamamento a cuidado que a Segoviana, que é un equipo moi duro e tal, e van e chegan estes rapaces e fan o que fan o domingo, non? A verdade é que foi absolutamente espectacular, moi solvente a vitoria e nada, agora non se lles poderá dicir nada cando vayan a Baracaldo, unha visita complicadísima, un rival que ven tamén ca flecha para arriba e que, bueno, intentaremos meterlle mao e por que non seguir aproveitando esta xeira. Sí, Pois sí. sí. Así é. De feito, dicías outro día que tiñas unha mala sensación.
Un Sí, mal sí, presentimento, un mal presentimento. sí, porque esa vitoria en Ponferrado penso que vos na porra prepartido iba a decir nin os máis optimistas do lugar contaban con esa vitoria, vos contabades, o que non contaba era eu. Pensaba que os xogadores pois non de forma deliberada, pero iban baixar a guardia porque era unha vitoria así moi tempraneira, moi espectacular ante un rival complicado, pero nada, Sí, era demostraron fácil relaxarse. demostraron a súa profesionalidade e que, bueno, pois, eu xa agora mesmo pois deixos capaces de absolutamente todo. Porque, oiche, porque non o viches en directo o gol de Nol, pero senón apostaría que non che duraba polo menos os pantalóns postos 2 segundos. A verdade é que foi un bo gol e hai que admitir, non, eu tampouco coñecía esta faceta do atacante de Candar, non. Eu si, un tipo Espectacular. que era a zona vinlle que tiña bo trato de balón, non, a pesar da súa constitución física que parece así un mítico Bigardo, non, dianteiro tanque, pero un tipo que se desempeña ben, que ten unha boa coordinación psicomotriz, digamos, pero o que non contaba era este golpe dos libres directos. Bueno, eu aproveitando ahora xa para o cambio do partido po Baracaldo, xa que estamos nun pico bastante alto, debe de ser a túa chegada o programa, Carlos, que dispara o pico bueno, de persoas que están detrás do... Exacto, non me salía a palabra. Vou comentar que outro día danme un recado na cantina de Espiñedo e que aínda hai prazas para subirse o carro do Arenteiro deste ano. Entonces, quen se queira seguir subindo, non o digo por nadie de aquí, digo directamente, Que pase pola abertamente. tienda do Camilo, non? Dixéronme, tienes que decir en el bar esto. Entonces eu son un mandado e solto a mensaxe por aquí porque eu tamén estou de acordo, entonces, pois nada, que aínda hai plazas, aínda vos podedes anotar. E nada, podemos pasar o meollo do Baracaldo, non? Antes de nada, antes de analizar o Baracaldo, vichedes o partido, ou vichedes o resumo, algún de vos do Ourense Baracaldo? Eu non o vin. Non viche, O único que vin do Baracaldo foi a segunda parte dun partido que xogaron hai 2 ou 3 xornadas o viernes en horario nocturno contra o Nasti de Tarragona. Sí, sí. Pareceume un equipo moi ben plantado no campo, un equipo coas ideas moi claras, e por que non o que se lle ven certas similitudes que a idea que quere impor Jardiel, non, digamos. Sí, a verdade é que a min pareceme un equipo moi perigoso e no seu campo, seguro que máis, e iso que veñen de gañar un 3 no Couto. Eu sí que vin cachos do partido do Baracaldo aquí no Couto, e a verdade é que me parece un equipo que teñen mimbres. Eu non creo que ni moito menos que vayan descender, xa a clasificación di que van segundos con un punto máis que nós. Chegamos a outro partido co rival está por riba noso, que xa é difícil, que hai moi pouquiños, e a verdade que bueno, me parece un equipo moi interesante, con xogadores arriba con moito gol. Teño para destacar por aquí a Marouane Sanadi, ou Sanadi, non sei moi ben como se pronuncia, que é un dianteiro vasco. O pichichi da categoría, non? Sí, pichichi da categoría, con 4 goles. Estuvo na canteira do Alavés, como xa digo, de orixe marroquí, e un dianteiro cun físico tremendo, que cos pés, evidentemente, non é o máis virtuoso, pero que en canto ten un balón, o gol que mete outro día, ten de fora da área ca zurda, sendo el diestro, que como me parece que é, pois é un golazo inapelable. A verdade é que vexo un dianteiro aí que cuidado. E logo, pois, tamén Pablo Santiago, que fai o segundo gol, tamén me parece un bo xogador, o que xogaba por banda esquerda, meteu aí un goldiño que, bueno, que creo que Marqueta puido facer algo máis. E despois teñen un central atrás, como é Borja García, que é un central super experimentado nesta categoría, con máis de 250 partidos en primeira ref e segunda B, xuntas, e que creo que vai ser un partido moi difícil, e máis ali no seu campo de la Sasaje. É o partido que creo que foi o coprodutor o que subiu unha foto a redes sociais no seu perfil personal que puxo algo como o fútbol do norte, non? Despois de gañar este domingo, pois vai ser o, digamos, fútbol do norte elevado ao cuadrado, elevado ao cubo. Sí, parte do
un partido moi complicado, un equipo que o que dicía antes, que chega tamén nunha moi boa racha. Estuve mirando antes, por curiosidade, os últimos 5 partidos e tamén suma 10 puntos como Clube Deportivo Arenteiro, dos dous mellores equipos da categoría. Bueno, a min vai me parecer... Teño a curiosidade de saber por como vai plantexar o partido o Baracaldo, porque xa o dixen antes, vexolle moitas similitudes o Arenteiro, entón non sei moi ben se o Baracaldo vai especular un pouco e esperar atrás e o Arenteiro ter o dominio ou se vai ser o contrario. Non sei, Jardiel tampouco a idea que ten, entón pois veremos a ver o que pasa. Ti que opinas, Darío? Sí, a ver o que pasa. Eu creo que con respecto, bueno, falaremos despois do 11, o do Baracaldo non vi nada, pero aí están os números, non? Segundo clasificado, van por el solo, segundo clasificado, creo que un campo complicado de visitar ali, pero bueno, creo que o Arenteiro está nunha boa dinámica e creo que digamos, a tendencia ou a liña de progresión do Arenteiro está cara arriba, así que por que non esa cuarta vitoria consecutiva? Sí, é un equipo que tamén moi aguerrido. Igual non tanto como foi a Segoviana na primeira parte, pero que non che vai deixar respirar, e máis no seu campo, ademais, que xa che digo, é un dos campos máis bonitos que me parecen da categoría, ese da Sasarre. E a verdade é que vamos ver se damos estado ali o sábado, vamos a intentar, polo menos. Hai unha gran incógnita, non? Porque é un equipo que ao final é recén ascendido de segunda federación, entón non sabemos se é un pouco como do Arenteiro ano pasado, ainda que está tendo un mellor comezo de tempada. Obviamente non sabemos se, digamos, ten arrastra esa dinámica positiva, ten un comezo de tempada moi forte, e despois seguramente se desimple porque non vai ser capaz de manter este ritmo de puntuación. Obviamente penso que vai segundo, detrás da Cultural ou terceiro na clasificación. Vai ser moi complicado que aguante este ritmo. Entón non sabemos se realmente é unha cousa circunstancial ou é realmente un equipo que, bueno, pois que ten as bases e os cimientos para estar arriba. Do fútbol vasco, de momento, dos equipos vascos do mellor da categoría están sufrindo un pouco máis Estao e Amorebieta. Os filiales, o Atlético creo que tamén está abaixo, e a Real, bueno, está ben, pero non está tan ben como o Baraca, e eu a única ilusión que teño é por si alguén de vos pode acudir de si se encontra na grada cun dos mitos do fútbol español que é oriundo de Baracaldo, don Javier Clemente. Hostia, certo. Sería gracioso, verdade? Sería gracioso. Se logra estar o bar da cantina por alá, sería histórica unha entrevista en directo en Instagram. Cuidado, Javier Clemente, o bar da cantina. Non o descartes. E bueno, eso, un pouco o que comentamos, que vai ser un partido moi difícil. Teño moita curiosidade, como dis tú, Carlos, de saber o que vai facer Jardiel, se vai meter variantes, se vai cambiar algún xogador, se vai manter bloque, non sei o que fará, pero bueno, hai que decir que, entre comillas, tiveron a sorte de que despois de xogar eles xogaban 2 horas despois en Ourense o conxunto do País Vasco, e seguramente sei de primeira mão que foron ali a ver o partido ao Couto, e seguramente pois anotarían moi ben esas virtudes que amosou outro día o Baracaldo. Eu digo, e dixeno antes, se o partido acaba 3-7 non pasa absolutamente nada. Entonces, bueno, despois de ver un pouquiño como é o rival e demais, vamos falar un pouco do que é o Arenteiro e do que esperades do que será o equipo. Hai que recordar, sábado, 3:30 da tarde, volvemos xogar nese horario, pero desta vez en sábado. E como vedes a alineación, por que se vai decantar o bo de Jardiel, e se vedes algunha cousa distinta a que vimos outro día contra a Segoviana. Supoño que en portería estamos de acordo da titularidade de Diego García. En portería penso que está claro, e na liña defensiva, pois,
Seguramente tamén, non? Eu tiña esa dúbida de si Joao iba a volver despois da sanción ou non, e parece que decidiu apostar por Mángel outra vez no eixe da zaga, entón supoño que despois desta vitoria contundente non hai motivos para cambiar a priori, digamos. Agora xa é cuestión, decisión do entrenador. Non temos tampouco, non coñecemos tanto a Jardiel de momento como para ter a intuición de que vai facer ou deixar de facer, pero a priori eu diría que a defensa será a mesma. Sí, eu penso que tamén está dándolle un rendemento brutal e creo que non hai motivos para tocar. Falábamos outro día de que o mellor podía señalar a Joao Díaz se non o metía de volta. Se os señala ou non o señala, que, bueno, ao final alineará os que mellor ve os que cree que son os indicados para xogar o partido, pero non creo que se outro día non o puxo, despois de outra portería cero, teña motivos para volver a contar de inicio co portugués. Eu creo que repite na zaga. Ti crees que repite tamén, non? Sí. E vamos ao doble pivote. Pensades que aí pode modificar algo Jardiel? Pensades que unha variante de, ao mellor, meter un centrocampista máis para aguantar ese aluvión ofensivo que parece o Baracaldo? Que hai que recordar, non sei se leva 9 ou 10 goles xa na categoría. Eu penso que vai sacar o mesmo doble pivote, non? Digamos, parece que está que encontrou aí un bo filón. Polo que comentabades antes, Solar na primeira parte tivo aí un erro, non? Unha xogada de indecisión ou un tal, pero entendo que foi unha cuestión illada e que non influiu, digamos, non se puxo nervioso tampouco despois deso, e Tarsi está moi asentado no once titular desde que chegou e está cumplindo con creces. Pois eu creo que o mellor, vendo o equipo que é o Baracaldo, non me extrañaría moito que xogasen o sábado Tarsi e Curro de medio centros. Penso, Doble pivote a día de hoxe, de verdade, digamos. Sí, a día de hoxe. A día de hoxe, porque as palabras en Ponferrada de que a Marquitos lle chegaría a súa oportunidade de inicio, que a Curro tamén lle chegaría. Penso que Curro outra vez máis entre outro día fai moi bons minutos, tampouco con grandes alardes, pero fai outra vez bons minutos. E non sei se este será o partido indicado para meter ese doble pivote. E penso que pode ser. Claro, todo depende da idea que teña a priori, digamos, tácticamente o que queira facer el. Si quere montar un 11 máis de contención, máis de esperar, pois obviamente Curro Tarsi é un doble pivote moi natural nese aspecto, pero como non sabemos, pois pode ser perfectamente que lle dé a oportunidade. Como ben desti, pois faría certas as verbas no Toralín. Sí. Ti, Darío, que crees? Eu creo que vai manter, pero é unha posibilidade. Eu creo que depende un pouco o plan de partido que vai a propoñer, pero se tuvera que escoller, creo que vai a manter. Non digo que sexa o que quero, digo que o que creo. O que crees que vai facer. Sí. Eu creo que vai manter o mismo 11, teño a dúda de Marquitos. Marquitos, pois vamos. Imos aos 3 cuartos do campo logo. Sí. É que Darío dixo que iba a dicir eu, o que tiña pensado eu, que era basicamente conservar o 11, e tamén que a dúda de 11 deste fin de semana, joder. Sí. Pero digo... Bueno, que a única variante foi Marquitos, non? Sí, foi a única variante respecto a Ponferrada. É que eu creo que vai estar aí, non sei se repetirá 11 de Ponferrada ou repetirá... eu creo que a miña dúda principal é Marquitos. Agora, que poida ter outro plan de partido, que poida introducir a Curro, por exemplo, no medio campo, é outra posibilidade. Eu si teño que apostar, digo que é o mesmo 11 que este fin de semana contra a Segoviana. Vale, eu como dixen que pode apostar por Curro e por Tarsi no medio centro, vou apostar que lle dé, isto mellor chamades metolo,
pois pode ser que sexa un tolo, pero non sei se non o merece polo baixo rendemento, ni moito menos, que a min está me gustando, un xogador que me encanta. Creo que a mellor o sábado comeza de suplente Martín Solar, meter a media punta a Ferreiro, en banda esquerda meter a Pascu, que sabe que lle dá moito traballo defensivo, e se quere ir arriba tamén a presionar, pois pode ser unha boa baza, e na banda dereita a Diego Gómez. E sobre todo pas contas, para ter tamén velocidade, con Pascu pola esquerda, que é un tipo que bueno, que ten a súa zancada e a súa velocidade. E é un tipo que urgentemente hai que meter en dinámica de xogador útil, digamos. Eu vexo eses cambios, que son un pouco atolados, pode ser, pero eu vexos. Xa che digo, todo depende da idea que teña o míster. Sabemos que o partido está preparado con ciencia, non só de acudir ao Couto ao término do encontro, sino como dixo na entrevista que lle fixestes na SER, que os seus analistas traballan cunha semana de antelación sempre, non? Claro, Entón, pois, xa teñen unha idea moi clara, moi preconcebida, e todos os adestramentos desta semana van enfocados en base á preparación do encontro. Eu teño aí esta dúda de se entrará Pascu ou entrará Marquitos. Non sei. Se tuvera que apostar, creo que diría Marquitos. Sí. Vale. Sí. Repetindo 11 logo tamén. Sí, repetindo. E bueno, arriba supoño que aínda que non marcara ese pedazo de Chirlo, que non sei que pode chamarlo de outra maneira, seguirá dándolle continuidade a Basalega, porque tamén está facendo un bo traballo, e aínda por arriba tamén está anotando. Baselga, a ver se marca por terceira xornada consecutiva, que aí sí que penso que sería aparte de se consiga a vitoria, a primeira vez que se suman 12 de 12, o primeiro xogador que marca en 3 xornadas seguidas, nesta andanza en primeira federación. En primeira ref, sí, podería ser moi factible, non me lembro de ningún xogador. Non sei se Mico aí entre decembro e xaneiro, cando encadenou varios partidos, foi capaz de marcar 3 xornadas seguidas, pero sorprenderíame. No, penso que non, non me sona. Sí. Non me sona incluso nin dúas seguidas. Que é un rexistro bastante importante. Para unha categoría na que suele haber poucos goles. Se alguén o puido facer, quizás foi Chacón, non o sei, e creo que tampouco. Meteu 7 goles na primeira volta, que podría ser factible que 3 foran seguidos, pero habría que mirarlo. Pois eu penso que vai ser un pouquiño o meu 11, difere un pouquiño de vos, eu vexo que o Baracaldo é un equipo serio, a verdade, e que creo que moi mellor... serio. Moi serio, e que creo que o mellor pode ser guardar un pouquiño, dar un pouco de refresco tamén, xente activa, xente con forza, como Curro, vindo desde o banco, e penso que pode ser por aí. Pero despois o mellor chego o fin de semana, cando demos a alineación, dáseme por outra cousa. Que hai que decir que outra vez acertamos este fin de semana, non? Correcto. Acertamos co 11. Bueno, perfecto. Pois non sei se falta a porra. Sí, claro. Evidentemente. Dale ti, Carlos. Bueno, empezo eu para manter a tradición, confiando, e non son moi supersticioso para estas cousas, pero realmente penso que agora sí imos sacar un empate en Baracaldo, e vai ser un empate con goles. Vai ser un partido interesante, a pesar de que sean dos equipos así serios e contundentes. Confío en que sexa un encontro vistoso e podamos ver un partido moi interesante. Vou apostar por un 2-2. 2-2, vale. Darío, que? Pois estaba dudando, si... Veña, vou dicir un 0-1. Vamos a ser positivos. Estaba dudando se dicir un 1, pero veña, vamos a ser positivos. Eu non sei que carallo facer da miña vida, porque vexo o escenario, vexo o equipo contrario, que o vi outro día, e pareceme moi bo equipo, pero que xa non descarto nada, por que non? Pois vamos ir a por ese 4 de 4, e vamos a decir que un partido de goles tamén, pero un 2-3, vou decir. Aí queda eso. 2-3, bueno. E iso que é difícil, que o Arenteiro está encaixando moi pouco, pero
Pero bueno, creo que vai ser un partido de goles. Cal foi recordar esa última visita o ano pasado a Euskadi? A Euskadi, creo que... Foi o Real Unión en xaneiro, pode ser? Penso que foi o Sestao, en febreiro, que Sí. perdemos 1-0 ese día no que xoga Esquerdo de central. Sí, bueno, un día curioso. Cuidado, cuidado. Penso que esa foi a última visita. Estuve buscando datos de se houbera algún, un antecedente entre Arenteiro e Baracaldo. Oficialmente non vi nada por aí, pero non sei se ao mellor cando o Arenteiro estaba nos anos 80, nesa segunda B antiga, pode ser que por aí coincidiran en algún momento. Teneino que buscar máis con detenimento. De feito, teño por aí unha páxina bastante boa que me pasou un amigo do Bar da Cantina de Pontevedra, o señor Alex Corredoira, e teñolle que botar un ollo porque seguramente que por aí miramos e apeteceríame saber os antecedentes destes ambos os equipos. Pois pode ser. O Baracaldo é un equipo que históricamente estuvo tamén nas mesmas categorías co Arenteiro, pero penso que o Arenteiro estuvo en segunda B do 87 ao 89 e estou facendo aquí unha vista rápida, unha consulta rápida, perdón. Sí. No 88-89 os dous equipos estuveron en segunda B, pero non sei se no mesmo grupo. Eso sí que non o sei. Penso que debería de ser, porque ao final era a terceira categoría e non creo que houbera máis de 4 grupos como había. Pois mira, estou mirando e coincidiron na mesma categoría. Aquel ano o Arenteiro descendeu, que foi o último ano en segunda B, e o Baracaldo quedou segundo. E como foi o partido en Las Asagas? Pois os partidos foron en Espiñedo perdemos 0-2. En Las Asas remeteron os 4-0. Pois mal precedente. Hostia, non lle metimos un gol ao Baracaldo todavía en partido oficial. Bueno, pois eso tuveron que ser os únicos dous partidos oficiais que disputaron os dous equipos. Pois nada, xa o sabemos. Daniel e esos pupilos 0-2, 4-0, hai que cambiar esa xeira. Na 88-89 que eu e Darío todavía non éramos nin proxecto de persona. Milito penso que sí, pero non tiña uso de razón, pero conocemos a non o teño agora para canto máis. Conocemos a xente no grupo de WhatsApp que pode recordarse desa época, que nos pode corrixir a ver se os datos da Wikipedia están ben ou mal. Seguramente que estén ben. Eu a mí sonábame o tema do Baracaldo na mesma nun deses anos. Pero bueno, aí quedan os antecedentes dados e xa podemos pasar quizáis para a última sección, non? Exacto, pois pasamos como sempre para rematar xa o último tramo do programa con esa sección nova. País dos ananos, entre verbas baleiras, entre tanto mercenario, executo brincadeiras. Neste día dos enganos poña a vista no futuro, pero lembrame o pasado que eres caldo. De sete cuncas neste track, golpeando no meu peito coa enerxía dun all black que non era capaz de manter a mente limpa, de rachar con ese estigma que nos quere calar. Unha noite no muiño non é noite nin é nada comparada coa xornada da labrega explotada. Se morro na batalla, regreso nas facianas das milleiras que traballan para nunca ser escravas. Faltas, insomnes agitando as conciencias. Andamos a monte para manter a nosa esencia con su sobamonde e a súa insolencia que se vayan pro carallo os ladróns da nosa terra. Esta loita non a mata o tempo, somos as herdeiras de que meceu o vento, resistindo o noso desencanto, que ainda existe a dor, porque ainda existe o canto. Pois aquí estamos na última parte do programa. Esa sección nova, recordamos antes de nada o partido do sábado ás 3:30 en Baracaldo e, bueno, a ver se hai afición verde por ali. Bueno, será algunha sempre hai. Sí, agardamos que algún valiente sempre vaya. Se podemos ir dentro do bar, iremos.
senón seguramente que algún representante do Alenteiro haxa ali en Vizcaya. Eu, cando estuve en Euskal Herria este verão na Aste Nagusia de Bilbao, e había falando ca xente de festa pola noite e tal, de que éramos galegos e toda esta película, pois sempre había xente con antepasados dali, e incluso moita xente de Allariz tamén, e da zona colindante o Carballiño, así que supoño que alguén con relación ao pobo estará por ali e seguramente se acerca a ver o partido. Dende logo. Pois, non sei se queres empezar a sección novas dando un pouco resultados, un minuto de resultados da jornada. Sí, no, bueno, antes de eso, que quería buscar unha cousiña, máis que nada polo tema clasificatorio, a ver se o topo aquí, porque os resultados teños, pero aquí quería mirar a clasificación como estaba. Bueno, comentar que este fin de semana o Alenteiro B empatou a 2 contra o Delta Navia na casa destes últimos. Moi pretiño de onde estou agora mesmo. Sí, bueno, ti saberás millor que desde esa zona. Gustache tamén moito esa zona, aparte. Eso, sí, non, é de Vigo cidade, non, este equipo, non? Sí, no campo federativo de Coia. En Coia xogan. Bueno, pois 2-2. Este campo, paso casi todos os días por ali e sempre que paso venme na cabeza, joder, como pode haber aquí un campazo, pero ten as súas garras, pois aquí, bueno, nada. Artificial, non? Pois o deste xa me pillas, porque cando entro... Non, é artificial, creo. É artificial. Bueno, pois nada, 2-2, segundo punto da tempada, despois de 2 derrotas consecutivas, se non me lembro mal. Ahora mismo, pois está penúltimo Alenteiro B con 2 puntiños, pero bueno, hai aí varios equipos con 2, 3, ata 5 puntos, está todo bastante comprimido, só hai o Tide, non, que está un pouquiño aí destacado, que este fin de semana volveu a gañar 0-1, polo que estuve vendo. Eso, pois moito ánimo pos rapaces. E logo decir que tamén hai que nombrar as féminas que gañaron 0-1 e que estive mirando por aquí a clasificación, están segundas, 9 puntos, 3 de 3, e semella que van con tiros tamén, Aí estamos. Cuidado. Está ben toda, digamos, o organigrama, non? Porque parece que este ano tamén están informando en redes sociais dos resultados da base, digamos, de cadetes, infantís, xuvenís, que é unha cousa nova, non? Que non facían ata hai ben pouco. Están sumando bastantes vitorias tamén na base nos diversos equipos. Sí. Así que siga así, polo menos, que se manteña o tema. Eso mesmo. Mira, xa que sacou Carlos o tema, iba a tirar un capote, non? Que así como criticamos cando iban mal, pois creo que agora é de xustiza pois decir que o que comentaba Carlos, non? Creo que se viu un cambio bastante bo nas redes sociales, entrevistas semanales, entrevistas previas ao partido, pós-partido, información de eso, dos resultados da base, do equipo promesas. Bueno, creo que nese sentido se avanzou e dende aquí pois as miñas noraboas e que me alegro moito. E de feito un dato que outro día fíxome gracia porque fixos un cambio, creo que foi o cambio de Curro, e ainda non acababa de Curro de sair do campo e a mí chegou unha notificación en Twitter do troco, non? E pareceu curioso. Sí. No, moi ben nese aspecto. A verdade que está mellorando bastante o clube nese tema de redes sociais, a comunicación paulatinamente, ainda que hai algún debe por aí, sí que se está mellorando moito e eu sumo eses parabéns, a verdade que así dá gusto. Unha cousiña máis que nos quedan. Bueno, falar de mañá, non? O meollo rapidamente, así, non? Para rematar. Sí, nada, comentar que mañá a partir das 7 en Espiñedo, non? Sí, non? En Espiñedo hai unha convocatoria de reunión, de claustro, digamos así,
de afición, peñas, medios de comunicación, medios... No, proxectos alternativos. Proxectos alternativos, exactamente. Camisetón, Esa camiseta véndese como a churros. estou seguro. Que nada, un pouco a idea, creo que falo así polo que decía, non? Polo que puña tweet, que era un pouco acercar a xente, a afición ao club, escoitar ideas e ir un pouco máis en sinergia do que se está vendo hasta ahora. Sí, un poquinho para eso, para as agrupacións ou peñas, para que poidan asistir, medios oficiais, o que falábamos, os proxectos informativos deportivos, por así decirlo, e bueno, un poquinho eso, para un pouco escoitarse uns aos outros, non? Xente de dentro do club, coa xente que tamén está dentro do club, pero dende fora, que sodes todos vos. E nada, eu dende aquí, se vos parece ben, os dous, abriremos unha caixiña de propuestas, non? Nunha historia de Instagram, as dúas, así, unha ou dúas que nos parezan máis interesantes, plantexámolas para algunha persoa que non poida ir e que queira ao mellor dar a súa idea e que sempre está ben escoitar a todo o mundo. E entonces nada, eu despois do directo abrimos unha caixiña de preguntas ou de sugerencias e aí podedes deixar as vosas para que se trasladan na reunión de mañá, que o bar da cantina estará, outros grupos ou colectivos e nada, aí queda eso. A min xa vos lo contaremos. A min a priori a idea pareceme moi interesante por parte da dirección xeneral do equipo. Bueno, pois que acuda toda a xente que este interesada que poida para facer bulto e para contribuir, non? Que ao final é do que se trata. Imagino que canto máis xente vaya, pois máis recorrido potencial terá a idea, que ao final é o de que se trata, de establecer unha base, non? De botar as sementes e ver hacia onde avanza isto. Sí, exactamente. Eso, como di Darío, convocatoria mañá, 7 da tarde, en Espiñedo, eso, polo que nos fan chegar desde dentro do club, do que se trata é eso, un pouco facer un pouco de feedback entre afición e club e de dar opinións de ambos bandos, e supoño que no relativo aos medios de comunicación e os proxectos audiovisuais, pois un pouco as directrices ou os patróns que quere seguir o Club Deportivo Arenteiro en canto a comunicación con os diversos medios. Imagino que por aí será un pouco a idea, porque facía fincapé o comunicado oficial nelo de que isto era de moito interés, non, para o Club Deportivo Arenteiro. Sí, o que sí que parece que se quere profesionalizar a estrutura e a organización de pé a pá, digamos, todos os diferentes ámbitos, deportivo, institucional, política de comunicación, parece que hai cambios, bueno, isto, pois, veremos co paso do tempo si queda en nada ou si realmente é, como dixen antes, o comezo digamos, dunha nova relación entre clube e seareiros. A nova era, por así decirlo. A tanto non quero chegar, pero cando hai este tipo de cambios, non, é que detrás pode haber algo máis, digamos. Pode ser. Sí, señor. Igual o que buscan é máis complicidade. Tamén pode ser. Seguramente que tamén. Eu teño ganas de ver se os tuiteiros máis famosos do Club Deportivo Arenteiro estarán presentes. Coido que sí. Teño ganas de... Non, presentes seguramente. O que coido que se estarán que a súa actividade tan efervescente como por esas redes sociais. Eu o que quero saber é, porque está claro que vai ser en Espiñedo, pero a ver onde vos meten. Na grada. Isto confirmo eu. Aquí en Londres xa vai frío, que eu xa vou con chaqueta o chollo. Aquí hoxe estive en Ribadavia 25, 26 graus. Eu estuve por aí para unha semana, botei o fin de semana, a semana inteira má corta, prácticamente. No, a semana pasada estuvo moi ben, pero baixou a temperatura e
E como di a banda malagueña Airbag, septiembre aún es verano, pero xa estamos a 30 de septiembre, non? Entón, pois, tú ya estás marchado aún. Bueno, estamos no veranillo de San Miguel, así tamén xo digo, que sempre está aí e nunca falla. Así que veremos a ver mañá o que acontece. Informade, porque non podamos estar, sacar así unhas non- fotiños e tal do asunto e Eu tampouco vou para darlle poder bola. estar. Bueno, igual hai máis cousas, pode ser, todo depende Aí estamos. do que me apeteza, básicamente. Bueno, sí, señor. Bueno, pues nada, aí quedou entonces ese programa completiño, de C25 xa boa. É boa hora, parece. Sí. Así que nada, vémonos, bueno, vedervos mañá, ou seguro que moitos dos que nos están escoitando nos verán mañá, a ti, Milito, estarás por ali. Sí. E nada, que nos vemos tamén o sábado, non nos vemos en Baracaldo, pero veremos se nos vemos por ali nalgún bar da comarca para ver o partido. Pois sí. E o lunes que ven, onde Milito, como sempre. Na cantina. Gracias. Oh.